O alcalde asegurou que dende o primeiro momento pensou en Salvador para o posto pola súa capacidade de traballo e pola súa visión política. Vai a ter un poder importante desde o punto de vista administrativo porque para coordinar necesita ter poder porque senón non se fai caso iso é o ABC Eu coñezo personalmente e sei como traballa e sei da súa capacidade Eu creo que é un dos millores funcionarios que hai en Galicia Salvador o mismo vale para ser director xeral ou secretario xeral da mellor consellería sin duda, que para estar en calquer diputación ou en calquer concello de Galicia ou de España coñezo a súa capacidade e a súa experiencia doume probas objetivas do seu funcionamento e encima tamén ten visión política o cal non é menos importante Ata o de agora, Salvador realizaba labores de asesoramento xurídico e urbanístico. É funcionario da clase A, que pediu unha excedencia especial para ocupar o novo posto. A súa praza queda vacante e non se cubrirá. Bueno, é evidente que se o caracteriza aquí a nos alcalde é o teimudo que é, é, é unha razón unha das razóns principais por as que vou aceptar o, o cargo que, que me ofrece porque o insiste cando, cando, bueno, cando se me mete unha cosa na cabeza a verdade é que prácticamente sempre o consigue